A Consellería do Mar vende asinar os convenios coa Federación Galega e as Federacións Provinciais de Confrarías para apoiar o seu funcionamento. As entidades que agrupan os 63 pósitos galegos beneficiaránse dunha liña de axudas de 400.000 euros para gastos derivados da súa actividade como a contratación de persoal ou tarefas de mantemento. O que vimos de firmar son os convenios de colaboración entre a Xunta de Galicia e as 4 federacións de cofradías, as 3 provinciais e a Federación Galega, para contribuir con eles nos gastos de funcionamento. Co que pretendemos é que sigan funcionando as estruturas organizativas do sector, axudarlles a facer mellor o seu traballo e contribuir con isto a mellorar a colaboración nesta coxestión que temos que facer o sector e a administración. Rosa Quintana insistiu na necesidade de apoiar as confrarías polo seu papel no cuidado dos recursos pesqueiros, como corresponsables da xestión do medio mariño. Creo que as cofradías de pescadores son máis antigos en Galicia que a propia Xunta de Galicia, veñen acreditando o bo funcionamento na organización dun sector, como digo, tan importante para a nosa comunidade autónoma e, polo tanto, a Administración ten que traballar da man con eles para seguir fortalecendo este sector. A estes convenios sumaránse nos próximos meses 2 novos acordos para a implantación de novas tecnoloxías ou a mellora da formación no sector, dotados cun importe total de 75.000 euros.